señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 6 e... Espera. Vamos virar a cámara. Vide conmigo. Mirad como está a xente. Está a xente de pé, vendo a volta. Como dirían na misa, poden sentarse. Bueno, señoras e señores, moitísimas grazas por estar aquí con nós, como todas as tardes, na Televisión de Galicia. Pasan das 6:23 da tarde, estamos cociñando en directo, sempre o facemos aquí no Voltas co Prato, e sabedes que en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Con quen? Los animais. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para ele. Outra vez. Volvemos a levantar. Hai unha señora aí que xa se levantou antes de empezar o programa, levantouse cando empecé o programa, levantouse ahora ao ver entrar os cociñeiros. Home. No, moi ben, gusta. E terá moi do asiento. Gusta a actitude, xente, gusta. Mira. Bueno, a xente está contenta porque sacamos o libro. Home. É así. A xente do público, se ainda non o fixo, pode reservar tamén o libro na librería. Un día contaremos as anécdotas. Do libro do Voltas co Prato, si, contarémolo, aí vai haber moitas receitas. Bueno, imos cociñar, que é o que quere a xente da casa, tamén a xente que está aquí no público, a ver que nos trae Adelina da Laracha. Ola, son Adelina, veño da Laracha. A min gustame moito o peixe, merluza xa fixen varias veces, a miña maneira. Gustame o bacalao ao pirpir tamén, moi rico. Pero gustaríame saber a ver que fan os cociñeiros a probar. E sobre todo, pois apeteceríame que fixeran peixe espada, se pode ser, porque xa que nunca o fixen, pois teño ilusión por probar. Saludos aos da Laracha, todos en general. Epa! Ten pouco recorrido hoxe, No, estou bailando como Julio Iglesias. Non sabías como baila Julio Iglesias cando canta. Julio Iglesias, como tuvo un problema, se foi nas cadeiras, nunha perna, baila solo así, móvese solo así. Claro. Pero con moito estilo. Hai que ter moito estilo para bailar casi parado. Bueno, Adelina da Laracha que nos pedía peixe espada ou pescada, que grande encrucillada, como di o título do programa. Xulio Mato, que vas facer? Pescada. Ai, ti de arriscar non. Sí. No. Vou arriscar, porque vou facer unha receita moi chula de pescada. Con patacas fritas. Oh, Sí. baites. En dúas coccións. Bueno. É unha pescada con a costra super rica con queixo, ervas e pan relado. Espera, vai ao forno. Vai facer un acodio á pescada que vai levar queixo. Hasta aí podo ler. Está o asunto interesante. Lucía, que vas facer ti? Lucía, estás Eu vou facer fastidiada. peixe espada. Bueno, veus arriba Lucía Vázquez, a ver. É que vai levar o teu peixe espada. Vai levar uns gambóns e un salteadiño de xudías verdes. Oh! Estás lanzadísima, Está interesante, pois já está a xente no público berrando cal lle gusta máis e ainda non empezou. E ainda non empezou o programa. Señores, pescada, espada, pescada, non sei que é o que vai pasar. Cociñamos, no Voltas co Prato, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. A ver, Lucía, non é tontería. Vas facer peixe espada, e o peixe espada... Bueno, é o menos favorito, ao millor. Está boísimo. Sí, pero eu digo que é o menos favorito porque pescada eu creo que aquí come todo o mundo. Bueno, a pescada é moi habitual. É verdad que sempre está nos mercados, hai nas plazas. É un peixe branco cun sabor que se adapta a todo, pero que o peixe espada quen o proba repite, cañotas. Eu non sabía que o peixe espada, e isto non é broma, é moi capturado en Galicia. Quer dicir, hai moitísimos palangreiros de Galicia que van por peixe espada. Pois mira. Que somos potencia. Eu non tiña nin idea, Contoumo a Contou xefe. saber unha cousa máis. Eu tampouco sabía. Contoumo a xefe, eu non sabía. Sí. Tens que mirar a Losa de Ribeira e mirar todo o que entra. Claro, porque además a vosa lonxa das grandes, non? Das grandes. A de Ribeira das máis grandes que hai. Hai carto en Ribeira, non? Hai peixe. É carto. É carto. Se hai peixe, hai carto. Eso é matemáticas, matemáticas de primeiro. Se hai peixe, hai traballo. E tamén, que iso tamén é moi bo. É moi bo, que haxe traballo, carto, peixe, que haxe de todo en Ribeira. Bueno, empezamos por un rustrido, entendo. Exacto. Empezamos por un rustridiño de cebola. Ceboliña. Mira, a salsiña é moi sinxela. Realmente é como se fora a base dunha salsiña verde. Un pouco de cebola rustrida. Non a vasca, non? Non, porque vasca, galega. Non sei. Pensei que a salsa verde era vasca, non sei por qué. Eu creo que salsa verde. Non sei, tiñes unha cabeza. O mellor pode ser, eu creo que internacional. Eu creo que o acabo de inventar. Se vasca, xa nos quedamos con ela. Eso, se alguén sabe de onde ven a salsa verde, por favor que nos chame. Home. Porque eu dixen que era vasca, non sei por qué. Pero...
Bueno, en calquera caso, a xente da casa que nos chame 664-48-349, teléfono da Volta Escoprato que podedes chamar para decirnos o que queirades, se vos gusta o peixe espada, se vos gusta a pescada, se non é certo que o peixe espada non se consuma tanto, e na vosa casa se come, pois, por favor, chamade, contádenos as recetas, e como sempre, repartimos cartiños, recordade, 50 euriños dunha vez, 50 doutra, na televisión, coas máis encrucilladas, as encrucilladas máis importantes da historia culinaria de Galicia, aquí, na Volta Escoprato. Lucía, non sei se che queda algo por contar Mira, do vouche teu rostrido, veixo que estás con Vou machucado. facer mentras un machucado de allo cun pouquiño de azafrán, que despois imos incorporar a salsa, porque a salsa é moi importante porque o peixe espada ten esa zona de poder quedar seco. Si te pasas, Si te pasas, que non nos imos pasar. porque ela é boísima. Entón, como se vai pasar? Ti tes bo dente. Por favor, eu teño bo dente. Dame igual que este seco que non. Bueno, pois imos deixar a Lucía aí co seu machucadiño de allo e azafrán e marchamos con Xulio Mato, o home que... Que pasa? Que pasa? Que tal? Home, que Ben, pasa? ti, que pasa? Que pasa? Bueno, como estás? Vas facer patacas en dúas coccións, polo que vexo Patacas aquí. en dúas coccións. Mira, Mira. botei nas primeiro co aceite en frío. Ahora, tan pronto ferva, vamos a baixar o lume. Vale. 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 Mira, ben Para que que- despois, o sea, primeiro para que se quente un Vamos a pouquiño, despois... cocer, confitar no aceite, vamos, como se fora unha cocción no aceite, Vale. suaviño, chuchuchu, hasta que queden tenras, despois vamos a sacar do aceite, vamos subir o aceite a tope, e simplemente en dourado. Porco que queres é que por fora queden con costra. Por fora que queden crocantes e por dentro que queden fariñentas e ternitas. Vale, o sea, non é un capricho teu. No. Non é por gastar Eso é- luz nin gas. Eso é de primeiro. Vale, vale. De primeiro Eso é de primeiro de cocina. patacas. De primeiro de Patacas. patacas. Mira, Moi ben. ahora vou, mentras se me fan as patacas, vou facer a codia da pescada. Ah. Vale, aquí relei a tona dun limón, Sí. como 4 culleradas de queixo curado, vale? Ten que ser curado. Mira, 60 gramos de pan relado. Isto para que a xente imagino que vai ser o que vai ir por riba, O que entendo, da vai por pescada, riba, non? o que vamos Si, a meter no forno costriña. para que nos gratine esa costriña, Moi ben, vale? moi Mira, ben. vamos xa mesturando o pan relado co limón, que ule moitísimo a limón. Pan relado, limón, Mira, unhas leva boliñas tamén con unha poquinha pementa. moito queixo curado, non? Sí, 4 culleradas máis ou menos de queixo curado. Mira, un poquinho de pementa negra machacada. Vale. Que non che escapen as Tamén. bolitas. No, as que escapan, recuperámolas. Pimba. Vale? Moi ben. Fixetes un pouco, derreteches manteiga. Sí, porque iso vai aquí tamén. Ah, vale. Mira, un dente de allo ben relado. E ahora, coandro. Unha culler de coandro. Vale, vai estar todo escrito, Vai estar todo escrito, está aí escrito debaixo, non vos preocupedes porque senón nas redes sociais, como sempre. Seguimos, Mira. coandro, que máis? Ceboliño, Ceboliño, tamén picadiño. E perexil, unha culler de cada, vale? vale. Unha señora culler, Claro, unha señora Era culler. unha culler. Esto con isto que conseguimos un produto moi super aromático, xa verás que A ver, podes quedas. uli? Mira, Ah, sí, un isto limón. vai a quedar super ben. Sí, sí, ule moito. Claro, a pescada é un peixe moi suaviño. Entón, con isto que vamos a facer é adornar moi ben ese, mira, a manteiga derretida, e con isto xa vamos ter unha especie de pasta Buah. que é o que vamos a utilizar para colocar encima da pescada. Vai ter o toque lácteo da manteiga, a Claro. forza do queixo, Eso a pódelo- frescura das ervas, En calcara cousa podes botar por riba, en realidad. incluso en calquera carne. Nas carnes ten que quedar tamén moi rico. Claro, sí, sí, Si sí. che gusta a carne con queixo e así, non? Claro, pero para Ten que pescada estar. vai ser Sí, unha sí. maravilla, xa verás. Bueno, retiramos isto aquí, vamos a darle unha tixola. Oye, Xulio, vai ser unha encrucillada, como di o Vai ser título do unha- programa, claro. Escoller. Pero menos mal que non nos toca a nos, a quen lle toca é a nosa convidada de hoxe que pase, por favor, recibimos con fortísimo aplauso a Adelina Dalaracha. Un aplauso para ela. Hola, Adelina. Arrímate aquí, por favor. Que tal, como Hola, estás? Adelina, benvida. hola, ben. Así que ves Dalaracha, Sí, señor. Boa terra, boa xente, a verdade Ah, que é sí. sí, Ah, moi que boa sí. terra e moi boa xente. Non sei se ali sodes xente de consumir pescada, peixe, Hombre. espada, sei que ti non. Non, Bueno, pero peixe sí que temos o mar moi cerca. pero dixetes que querías probar. Ah, hombre, claro, por supuesto. Vale, vale, Aí vale. veño. Vale, eso ves. Pois Xulio Mato, como non se quere arriscar hoxe que estamos a xove, xa ven o final da semana, Pois vou facer unha pescada. Vai facer unha pescada. Vou facer unha pescada. Casi un pouco moi, vago. moi, Bueno. moi Quixo especial pasar pouco porque traballo. el quiso pasar pouco traballo, é así. No, traballo Sí, sí, vou non sí. pasar igual. Sí, No, sí. vou non pasar igual. Hombre, traballo pasei que limpei a pescada toda. Sí, tamén é verdade. Seguro que é che verdade. trouxeron limpa. Non tal, non tal. Mira que bonita está, que blanquiña. Vale, entón, pescada. Mira, esta vamos a marcar solo polo lado da piel, vale? Porque despois ímola terminar no forno e non queremos que nos quede seca. Entón
Entón, vamos a marcar solo polo lado da piel, vamos a dar a volta, e nesa piel é onde vamos poñer este magallo que teño aquí. Botaches llenada de aceite, eh? Claro, porque vamos a facer a plancha, como se fala. Vale. Queremos que non nos vai quedar enchopado de tal. Aquí xa ten un poquinho de manteiga, xa temos grasa suficiente. Entón, explícalle a Adelina. Vas facer unha pescada, vai poñer unha costra. Unha costra con queixo, pan relado, tal, que queremos que gratine no forno. E despois vou facer unhas patacas fritas super ricas que tamén vamos a aromatizar despois tamén para que estén. Importante, o tema da pel, costra para arriba, para baixo. Costra sempre para a tixola, eso é. Porque vamos a presentala por ese lado. Entón, vamos a dar a volta despois, por este lado vai ir cruda ao forno. Ah, amigo, vale, polo lado da costra, o sea, polo lado da pel é onde vas poñer a costra. Eso é. Vale. Que é o que estás facendo agora primeiro. Claro, é o único que vamos marcar na tixola. Sí, agora. Vale, o resto vais a facer no forno e vai nos quedar jugosa e crocante por riba. Xa verás que rica vai quedar. Perfecto, tan Ai, Adelina, que che parece? Tan boa pinta, de momento tan boa pinta. Pinta ben. Dixéchelo moi convencida, eh? Despois veremos. Despois veremos como está. Sí, bueno, claro, eso. Mira. Vamos a deixar a Xulio pintando co seu cullerón a pescada e imos ver que é o que fai. Lucía, arrímate, por favor, aí a Lucía. Adelina. Hola, Lucía. Hola, Adelina. Hola. Eu poñome aquí ao vosso lado. Lucía, contalle. Pois mira, eu estou aquí salteando para acompañar unhas judías verdes e por aquí estou facendo a salsiña. Pusenlle un poquinho de cebola, sofritina, boteille agora un chorriño, unha cucharada de fariña e un chorriño de viño blanco. E agora imoslle engadir o caldo de peixe. Vale. Boa pinta tamén. Vale, sí. E dixetes que viño tamén, non? Sí, un poquinho de viño, esperamos a que evapore como sempre. Moi ben. E a salsiña. A salsiña verde vai ser verde de verdade ou vas facer como Xulio, que a veces non... Non, porque hoxe non é salsa verde. Outro día fixe salsa verde e quedou verde, eh? No, eu creo que me mentiches, que dixetes que ibas facer salsa verde. Que é como unha base de salsa verde, pero non é salsa verde. Bueno. Te dá normal. Pero vai levar verde, porque a xudía... Bueno. Gustache a ti o verde. Home, que a min se me dis que vai ser de cor verde, pois espero que sexa de cor verde igual. Onte viña verde de arriba a baixo. De arriba a baixo, eh? Mira, isto sí que é verde. Mira estes fixos. É verdade. Sí. E tes ver? Eso sí que están ricos así. Además, póñense, cando os pasan así un pouquinho pola tixola, igual que cando lle cortan a cocción, póñense super verdes, verdad? Que se ponen super verdes. Mirade que verde tan bonito. Ten o peixón. Adelina, claro, agora tes un problema. Ainda hai tes máis, dun. Vas ter máis, Vou ter dous. Vas ter dous. Vou ter dous. Concretamente dous, é certo. Vou ter Pero dous. por sorte neste programa podes probar os problemas. Efectivamente, despois... Se fose noutro programa, non. Non, Pero é que os problemas cómense. Exactamente. Así Mira que que ben. mira. Se todos foran así, Todos os problemas se comen, non, pero neste programa sí. pero neste Así sí. que... Perfecto. Vale, tenche que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para a laracha. De momento. De momento quedaríame ca de Xulio. pescada de Xulio. Porque a sabes como sabe. Exactamente. Claro, é así. Exactamente. Sabes como sabe. Dixo o meu. Juan, Sí. Dixo o meu. sí, dixo o teu. Repítemo. Dixo que o teu, Xulio. Vale, gracias. Queres un aplauso tamén? Moitas Queres un gracias. aplauso? No, non está vamos a dar claro. un aplauso a Xulio, veña, que quero un aplauso. Hala. E vamos a pedir a nosa querida convidada Adelina que va a esa zona de sufridores, vale, despois chamamos. Tócame sufrir, Un pouquiño, Eli, nada máis. Vale. Veña, vamos a dar un aplauso a Adelina que está con nos con a Volta ao Prato a Televisión de Galicia, acompañándonos, como sempre. Bueno, señores, hoxe estamos nunha encrucillada porque peixe espada ou pescada. Ai, non vai ser doado escoller, xa vos lo vou adiantando. A pescada foi sempre un dos nosos peixes favoritos. Os mellores exemplares brillantes e de carne branca e sabedoria son unha delicatessen e melloran calquera prato, pero o espada ou peixe emperador tamén ten moitísimos fans. Aquí en Galicia, uns 120 buques palangreiros andan á súa procura en diferentes caladoiros do mundo. E nas súas bodegas estivan as capturas a menos 30 graus. E así é como chegan ás nosas lonxas máis d'1 millón de kilos cada ano. Xa no mercado, case sempre os vedes así, en toros ben fermosos como aí. E ollo, que os que proban repiten. O truco, controlar o punto de cociñado para que non quede seco. Pensades que espada non pode competir con pescado. Era complicado eso de decir, eh? Pensades que pescada non pode competir con espada ou espada con pescada? Hoxe comprobámoslo en directo, e se queredes xogar na casa, as nosas receitas estarán, como sempre, en @voltascoprato, por favor. Seguídenos, que nos encanta que nos sigades e encántanos falar con todos e todas vós. Ai, Xulio Mato, Dígame. que pensa que pode gañar facendo unha costra maravillosa. Sempre. Oh. Eu sempre penso que podo gañar, despois casi nunca me sabe, pero... Bueno, hai veces que dixo isto non. A veces Mira. que te pasa un pouco negativo.
Sí, eu? Sí, ás veces... Eu non son negativo. Non, ás veces poste, non dixen que fores. Home, depende. Mira Mira que ben que vai quedar esta codia. Ves? Colocámola por riba da piel. Córtoche porque senón esbarballas. Sí, sí, así xo, non. terra razón. E así Digo, non. que a codia, vamos a recordar a xente que levaba queixo, levaba pan relado, levaba perixel, coendro, a reladura del Ceboliño. Ceboliño. Correcto. E un pouquinho de manteiga. Un pouco de manteiga e máis, reladura de limón, dixetes. E reladura de limón. Perfecto. E pimenta. Moi ben, moi ben. E pimenta. Entón, mira, somos... E allo. Sí, eso xa dixen, non? Perdón. Bueno, Perdón, e ahora pero está aí estas- todo escrito, só hai que lelo, está aí abaixo escrito. E ahora Nada, isto así, po forno. Simplemente que gratine, porque co calor que vamos ter no forno para que isto gratine, vais a nos acabar de cociñar esta pescada que mira, xa queda Claro, empezar. entonces Isto vai quedar super A miña rico. pregunta é, si dis hasta que gratine, pregúntoche polo tempo e a temperatura ou non? Temperatura, forno a 250 graus Vale. e hasta que gratine. Pero por arriba. Por arriba. Vale, eso hai que O puntualizar. resto do calor xa nos chega. Por arriba. Mira, vouche enseñar. Solo marcamos polo lado da piel. Non Correcto. sei se se ve. Vais, mira, ti tranquilo. Mira. E casi está cociñado xa. Vale. Ves? O sea, que só queda Porque facerse unha a vez parte que de sacamos baixo. do lume, os alimentos síguense cociñando Sí, sí. un pouco. Entón, nós non queremos que tal. Entón, simplemente, co calor por riba, vai nos chegar para que isto se acabe de cociñar. Moi ben, por veña, Vale. imos ao forno. Vamos ao forno. Xa está co calor por riba. Ai, sí que está, Sí, Sí. está, está. Pero espera, vámonos 200, vais a poñer algo. a subir un poquinho máis. cerro. No, abre, que vámonos a subir. Pero vale coller con eso. Home, claro. Este é un momentiño só. Este a min... Ai! este- No, É moi gracioso, verdad? E se queima en directo, despois teño que responder eu por el, que pasa? bueno, É que- non pasaría nada. Mira, Mira, e no, ahora no. vamos a mirar No, é que isto máis. sacas isto. No, que vou sacar as patacas de aquí. Marcho. Bo. Marcho con Lucía, saca as patacas, pero eu Ala, marcho. xa saquei. A ver, Lucía, ti non te riscas tanto a perder un dedo, verdad? Aí, no forno, como ele mete o dedo no aceite, no forno, dá igual. Non vou dicir nada porque Porque mellor que? calarte. Ai, aí vai o peixe espada. Aí vai. Aí vai o peixe espada, pois é unha maravillosa pregunta de concurso para a xente que está na casa, así que, atención todos a todas. Que peixe cociña hoxe Lucía Vázquez? Que peixe cociñas, Lu? Peixe espada. Peixe espada ou peixe emperador? Vale. O emperador. Por que lle chamarán emperador? Home, porque é un peixe maravilloso. Mira que tallada. Mira que carne. Pola que? Pola Tallada pola que tallada? ten. En serio? Mira que bonito é, que precioso. Pois chamade ao 664-483-419, 50 euros en xogo, que peixe cociña hoxe Lucía Vázquez Peixe espada. ou peixe emperador. Veña, repartimos 50 euriños. Mira, facémolo a lume alto, para que se faga por fora. Ajá. Ves, xa dourou en nada. 0, xa dourou. Pois ben. E agora imos de engadir xa esta salsiña. Aí a Imos de botar salsiña. primeiro, mira, Botache pataca a salsiña. botelle. Moi ben. Imos de meter uns gambóns. Oh. Bueno, gambóns e peixe espada, parece que estamos en Nadal, Aí podía ser Isto perfectamente. é xa a receita... E agora? permiso da pescada. Moi de festa, Oh. A pataca xa estaba cocida, como poderás Sí, sí. comprender xa a estas alturas E destes comprobar. coñecementos gastronómicos. Correcto, culinarios. Hola, que ben ule. Que ben ule. E así non queda seco, porque témolo marcado, co cal os xugos xa están dentro do peixe, e agora só imos darlle, mira, o tempo de que se coza o gambón, que son nada, 2 minutiños, e isto está listo. Esta receita, se a queres facer con pescada, podes facer. Que? Non escoitaches? Se pode ser outro peixe. Non, se pode ser pescada, non outro peixe. A ver, a pescada pode ser facer calquera cousa. Vale. De aí tamén o fácil que é cociñar Vale. pescada. Non digo nada máis. Non como complicación que ten o peixe espada. Que é dificilísimo, Claro. verdad? Sí, Que no 99% das receitas vai á plancha. Eu Vale, que bueno. conste que non son moito de peixe espada. Bueno, que me dis? De verdad. Pero esta vai te encantar, pero estou seguro xa que esta verás. me vai gustar. Solo porque a fai Lucía, ¿eh? Dixeches por quedar ben. con tampoco. Lucía. Se non che porque é gusta, verdad. podes É certo dicilo, ou ¿eh? non? Vale. No, Se se non non me che gusta, gusta, dimo, vou dicir ¿eh? que me gustou igual. Estáme dicindo a directora que somos moi faladores a que quedan 10 minutos de programa. Ah, pues podemos falar dun montón de cousas. No, que falamos demais, Entón, deixes eso aí facéndose. Teixo. Canto tempo Nada, ten que 2 estar? minutos máis. Mira, está facendo chou-chou, xa case está o langostino, xa vou a tapar. E vou acabar de saltear aí esa verduriña. Perfecto. Pois veña, mentras tanto imos falar con Javier do Porriño. Javier, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Que tal? Ben. Bueno, Javier, ves que hoxe estamos facendo peixes. Vouche preguntar, es máis de peixe, de carne, no mundo dos peixes que é o que máis che gusta? Eu como de todo. Comer de todo. Vale, bueno.
Non como a Xulio, que desprecia o peixe espada. No, non despreciei. Dixen que non... Menos polo non me gusta. Eu non despreciei. Que conste, Galicia. Eu non despreciei o peixe espada. Digo que non topei unha receita que me gustara del. Esta nunca probei. Bueno, pasache como a Javier que di que o polo que non lle chista moito o polo. Non che gustou o polo? Non che gustou o polo? No. Home, unha cousa é o peixe espada, pero o polo... Asustouse. No, enterouse como despois, Claro, sabes? é que non me chegaba o retorno. Sí. Bueno, Javier, veña, por 50 euriños, como se chama o que cociña hoxe, Lucía, o peixe que cociña? Cociña peixe espada. Moi ben, aí está, un aplauso, 50 euriños que marchan. Pro porriño, para Javier. Javier, pois eu dende aquí o único que che podo decir é que veñas un día e que eles che fagan unha receita de polo. Vale? Vale. Eu fixen onte unha. Vale. Ves? Vale, ao mellor. Vente Vale. cando queiras, vale? Moi ben. Veña, un bico. Hasta loguiño. Grazas. Chao. Pois agora, claro, como veo ele aquí, Que vou ter curioso, que ir con ele. Vas ter que ir Mira alá. que vos vou contar unha cousa eu. Os porque dous. se- Veña, podes vir? Queres vir? Veña, vente, Eu non Lucía. coñezo a ninguén máis que non lle gustou o polo. Bueno, hai Pero xente que non tive lle un gusta o polo, compañeiro Eu sí, que non eu lle sí gustaba o coñezo. ovo cocido. O ovo cocido. A meu irmán non lle gusta o ovo cocido. Pois outro raro. Piches. Que raro está o mundo cheo. No, a Madre ver, mía. eu son máis normal porque a mí non me gusta o fígado encebolado. Bueno, pero é fígado. Claro, E a palabra fígado xa hai que tratar de usted Día tamén. directora que hai que cociñar. Bueno, mira. A ver, as patacas. As patacas. Quero que vexas como están xa. Mira, Ah, vale. tenriñas, vale? Mira, Vale, están vamos a recordar a xente que isto vai en dobre fritura. O primeiro Claro, que fixo e foi ahora? metelas en aceite frío. frío para Vale. que confitaran un poquinho no aceite e ahora que facemos é subimos E o ahora aceite vas a tope fritilas por fora. E ahora vámolas dourar por Déxeme fora. botar para atrás. No. Ahora vas a poñer crujiente, sabes? Claro, ahora vai quedar ben, non? É que Vamos a botar pouco a pouco para que non nos bote por fora. Claro. Quitamos a cantidad xusta de aceite para que non nos bote por fora. É moi xusta, Moi xusta. Cando dis xusta, queres decir É moi xusta, mira. ao límite. Vale. Entón Ao ahora límite. vamos a deixar aí que doren. É cuestión dun par de minutos. E mentras vamos a facer o adobiño que dixen para as patacas. moi ben. Mira, teño aquí un poquinho de sal. A ver, contame. Vamos a botar un pouco de perexil picado tamén. Oh. Aquí teño pemento doce moído. Un toquiño tamén. Un poquinho de allo en pó e un poquinho de cebola en pó. Así temos unha sal aromatizada para salgar esas patacas e para vestilas un poquinho. Moi ¿Ves? ben, está me gustando. Vamos a salgar e vamos a aromatizar ao mesmo tempo. Ui. Claro, isto cando a saques xa, según salen co aceitinho, xa se lle pega, non? Claro, eso, Xa se lle pega Vamos, por mira, riba. mira como empezan a dourar. Mira. ¿Ves Estas como van patacas dourando? están moi boas, Uah, isto está super rico. Estas patacas están moi boas. Eu cortei nas finiñas porque temos o tempo que temos, pero se as cortamos un poquinho máis gordas e deixamos que confiten tal, despois queda crocante, por dentro un pureciño, está super rico. Isto é para acompañar a pescada que ten aí, facendo esa costra por riba. De que? Mira, vaina mirar, espera. Que xa está. Que xa está. ¡Chachán! No, isto pasou en directo, eh? Sí, sí, Quero sí, que aquí sepa non a hubo xente que isto trampa. foi en directo, aquí non houve Aquí trampa non hubo ninguna. trampa. Mira. A ver, saca. Está... Vamos. Ai, mi má, Que aquí hai que verla. acabou a encrucillada. No, aquí Chegou a pescada. Aquí a encrucillada machacou na pescada. Chegou a Sí, pescada. sí. Mira. Moi ben. Mira como está de punto, mira. Está super jugosiña, vouche levantar unha para que vexes. Meca. Mira, está jugosiña. Se facemos o peixe de máis, temos unha palla na boca. Vale? Entón, non queremos eso. O peixe rico é cando está jugosiño. Cru pode che gustar máis ou menos, pero jugoso gustanos a todos. Moi ben. Vale, mira, Pois, e agora vou quitar aquí o exceso de aceite que tiñamos e vamos a sacar xa estas patacas. As que xa están. patacas. Pero mira, pode falar Mira, con... Aí va, as eh, patacas todas perdidas. porque as cortei moi finas. Vámonos deixar recollendo as patacas, e imos falar con Adelina, imos co público, dá voltas co prato. Veña, arrancamos para lá. Ora, un aplausiño. Ai. Adelina da Laracha, que está connosco na voltas co prato. Ai. Ai. A situación, a ver, Metedos en cada apuro. a situación está un pouco complicada. Está moi complicada. Está moi Porque complicada. as dúas receitas que os están vendo aí na casa, as dúas receitas son moi distintas e teñen un aspecto de que van saber, Rico, sí, de que señor. van saber rico, eh? Rico, sí. Vou facer unha cousa que xa hai uns días que non fao, que é preguntarlle ao público, que está aquí connosco, vamos a preguntar ao público a mão alzada, Non vou levar ningún micro, que hai moita xente que quere falar. A mão alzada, quero que me levantedes a mão. Cal vos gusta máis? Vale, vamos primeiro. A de Xulio Mato, a pescada con costra, a quen lle gusta do público esa receta? Quen cree que lle vai gustar? Todos man arriba. Ui. Hai moita man arriba, Moita man arriba. E quen cree que a pescada vai estar rica... Perdón, que o peixe espada vai estar riquísimo. O peixe espada de Lucía, por favor, que levanta a mão. Eu penso que Aquí tamén, levantan todos, dá igual. Aquí...
Aquí dá igual o que... Aquí a xente... Xogan as dúas bandas. Xogan as dúas bandas, dá igual. Pero parece que un pouquiño máis a pescada de Xulia. Sí, Polo que me chiva. O que estuvo contando. De momento, sí, tira máis aí, tira. Bueno, vouche pedir que te Pero o levantes... sabor é, a ver. Hai no que ver, hai no que ver. Vouche pedir que te levantes conmigo e que vayas ver o que fai Sí, Xuli, home. vale? Sí, home, Veña, sí. vamos a dar un aplausiño a Adelina que está con nós con a volta co prato. Da Laracha, ali con Xuli. A ver, ponte aquí. Arrímate aquí porque esto... Bueno, que che Ah, parece? Xulio, queremos ver iso, eh? Queremos que un plato con Con estilo. permiso, vou coller aquí. Colle. Vamos a emplatar Venga. con estilo. Con estilo... Mira que colorido, eh? Hola. Sí, señor. Mira, vamos a Rápido. poñer primeiro un poquinho de Mira. pataca. As patacas, como ves, xa lle botamos todos os... Mira pa aí, Adelina. Este é para ti, Pescada, eh? colla, É a miña ración. Esta é a tua patacas. ración. Cal che gusta máis? Sí, sí. A de aquí xa. Esta de aquí. Esta de aquí xa. Oiches, a fritura, o sea, as patacas, que é? Unha doble fritura, unha triple, cantas? Doble. Doble. Dúas. Cantas frituras dis que leva? Dúas. Dúas, pois pregunta de concurso. Cantas frituras leva as patacas de Xulio Mato? Dúas. Dúas frituras, Mira eh? como se camufla no plato, que non me dei conta eu da pataca. É certo. 664 4834 9, 50 euros en xogo. Cantas frituras leva a pataca, casi digo outra vez a pescada, a pataca de Xulio Mato? Dúas. Dúas frituras, veña, chamade, 50 euros en xogo. Xulio Mato, moi ben, moi bonito. Vamos Moitas ver o gracias. denuncillo. Vamos ver ahora aquí. Ai, bueno, isto... Pescada contra espada. Aquí temos a espada da nosa querida Lucía, Vamos que ver. ten un aspecto Fabuloso, Ah. sí, señor. fabuloso, eh? Sí, señor. Con esa especie de salsa verde que non é verde. Bueno, algo de verde ten. Bueno, si, o prixel. Pero É o que ten. porque leva azafrán. Sí. Claro. Unha Que, especie por de certo, salsa verde. É tapoullo verde. é riquísimo e o azafrán dá moita cor. Mima, que vos... Mimo, eso para mollar Bueno, co ten- pan. Eu Ten aquí, pintaza eso, eh? o nariz. Que tal? Adelina, que cheire che ben? No, hombre, Oleo. cheira que Demasiada dá boa gusto. pinta ten eso, Cheira que dá Olelle gusto, ben. eh? Olelle ben, Sí, moi ben. señor. Parece que vai estar Parece complicado. que está se virando o aire. Estás virando aire. Dixo que se estaba virando aire. Bueno, pois, señoras e señores, vende estes dous pedazos platos. Non me queda outra cousa que pedir un aplauso para os cociñeiros do Voltas co prato, porque son... Como son? Vente comigo, Vale, Adelín. superben, eh? Ponte ali. Ule moi ben eso. Ponte aí para probar. Adelina. O problema é que é pouco E tempo. aí está. Hai pouco tempo e moito que comer, verdad? Pois veña, vai probando as dúas, cando Aí queres, está o Adelina, aí tes. Aí está o Ten cuidado a ver se me queda alguna espiña, non vai a ser. Bueno, E malo mentras será, tanto repartimos cartiños, imos a Culleredo. Pili, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, peixe, espada ou pescada? Pescada. Pescada. Bueno. A ver como vai. Ahora podemos xogar por 50. Ahora sí. Veña, vamos alá, Pili. Cantas frituras levan as patacas de Xulio Mato? Dúas frituras. Moi ben, un aplauso para Pili de Culleredo que leva os 50 euriños do Voltas co prato a Televisión de Galicia. Un bico moi grande, vale? Gracias. Veña, hasta logo, chao, chao. Chao. Pois aí está a Adelina da Laracha, que agora xa probou os dous, entón vouche facer a pregunta, vale? Veña, estás preparada? Teño que estar. Vai. Adelina, quen gaña a encrucillada? Encrucillada vai na ganar o peixe espada. O peixe espada! O peixe espadas! Saltou a noticia a Galicia! O peixe espada de Lucía Vázquez gañou esta encrucillada entre a pescada e o peixe espada. Pero, para ver máis receitas, teñen que estar mañán, como sempre, aquí no Voltas co prato a Televisión de Galicia. Queden cora galega. Chao!